Bo día, somos Carme e Daniel e imos presentar esta nova edición de Dinamiza TV. Este ano o noso colexio traballa as Olimpiadas, por iso o proxecto documental integrado se denomina un curso de campeonato. Fixemos moitas investigacións en torno a este tema, e nelas atopamos información moi relevante, algunha da cal falaremos neste noticiero. E se algunha idea temos todas en común, é que houbo moitas mulleres cuxos logros persoais e profesionais foron moi difíciles de levar a cabo pola súa condición feminina. E falando de mulleres campeoas e deixando o deporte máis para adiante, houbo quen deixou un importante legado no mundo das letras. Falamos de Luisa Villalta, autora homenaxeada este ano pola Real Academia Galega e cuxa obra era descoñecida pola maioría da xente da nosa contorna. Polo que, se vos parece ben, imos coñecer algúns datos da súa vida. Luisa Villalta naceu na Coruña no ano 1957. Foi unha escritora, filóloga e violinista galega. Da súa obra escrita sobresae a poesía, a través da cal se dicía que miraba o mundo a través dela. Dende pequena amosou dotes para a música. Comezou tocando a guitarra, pero axiña se decantou polo violín. Nós imos centrarnos na obra escrita, parte da cal temos aquí, na nosa biblioteca. É moi extensa, polo que podedes achegarvos a ela a través destes libros. Tamén hai algúns que falan da súa bibliografía e que están escritos por outros autores. A súa primeira publicación foi Música Reservada, un poemario a que puxo este nome polo amor que tamén lle tiña a música. No teatro temos varias obras: Concerto para un home só, O representante e O paseo das esfinxes. Na narrativa está En silencio. Ensaiamos Teoría de xogos, As chaves do tempo e Desperta do teu sono. E no ensaio o Don Hamlet de Cunqueiro, A lingua dos sons e algunhas máis nas que predomina a súa afección pola música. Tamén foi importante activista cultural e colaborou en diversas publicacións desta índole. Foi unha firme defensora das letras e da cultura galega. E tamén dos dereitos da muller. Luisa foi unha loitadora que nos reparou en emprego as súas palabras, para poñerlle voz aos máis necesitados. E, por riba de todo, será lembrada polo amor que lle tivo a Galiza, a súa xente e as súas letras. Vine á biblioteca do colexio a descubrir a Luisa Villalta, para ver o interior desta muller e descubrir a súa prolífica obra. Agardámosvos aquí! E despois de saber esta magnífica representante das nosas letras, imos coñecer cal foi a súa obra. Como anécdota, dicir que como tanto a música e a poesía eran dúas facetas moi queridas por ela. Por iso, a súa primeira publicación escrita, que foi un poemario, leva o título de Música Reservada. Para finalizar, convidámolos a que vos acheguedes a obra desta autora. Se non o fixestes xa, pois van descubrir unha personalidade comprometida cos que ela consideraba que máis necesitaba da súa faceta de escritora. E cambiando de tema, xa que falamos anteriormente de que estamos investigando datos interesantes de diferentes deportes olímpicos, imos falar dun que non ten desta categoría, pero que é moi popular. Trátese da petanca. Para iso, os nosos compañeiros Rafa e Lara van nos contar dende o patio como se xoga este pasatempo tan coñecido por todos. Adiante! O xogo da petanca. O primeiro, dicir que naceu no ano 1907 en Francia. Hai uns anos era bastante popular, pero pasou a ser basicamente un xogo de maiores. Actualmente está extendido a todos os públicos e parece que vai gañando adeptos. Queres saber como se xoga? Pois imos falar das súas regras. Ten que levarse a cabo nun espacio cha e aberto. O obxectivo do xogo é lanzar unhas bolas metálicas o máis preto posible dun obxectivo chamado boliche, como este. Xógase por quendas, unha quenda cada equipo. Cando todos os xogadores lanzado todas as bolas, faise reconto de puntos de cada equipo. A puntuación depende do número de bolas do mesmo equipo que se achegara máis ao boliche. Gaña o que acade antes os 13 puntos, entón finalizará a partida. O que non está permitido na petanca é o seguinte: mollar o boliche ou as bolas. Non deben ter chumbo, area así. As bolas non poden sufrir ningún tipo de transformación. O boliche non pode entrar en terreo prohibido.
Xa sabedes, se queredes facer amigos e botar un bo anaco divertido, esta é unha boa idea. Só necesitades un espazo moi amplio e a meter moitas bolas. Pois sí que ben divertido este xogo. Convidámosvos a que o coñezades máis polo miúdo. Podedes vir ao noso patio se o desexades a botar unha partida con nos no recreo. E como non vai ser só xogar, imos outra vez á biblioteca para presentarlles un libro moi especial. A nosa recomendación lectora vai sobre unha deportista que no ano 1918 devecía por xogar cos veciños. A ver que nos din os nosos compañeiros. Este ano celebramos o Día do Libro tendo como base a nosa biblioteca. Como xa vos dixemos, o proxecto documental integrado está dedicado aos Xogos Olímpicos. A nosa recomendación lectora vai ser sobre unha deportista que alá polo ano 1918 devecía por xogar ao fútbol cos seus veciños. Pero pola súa competición de muller non podía facelo e tiña que conformarse con mirar como se divertía os nenos. Non se deu por vencida, pese á posición da súa familia máis cercana, ela loitou por competir cos seus amigos e con outros equipos. Conseguiríao? Para sabelo, aquí vos damos a nosa recomendación lectora, Irene a Porteira. Trátase dunha produción en banda deseñada que conta a fascinante e curta vida dunha muller que perseguiu un soño que pasaba por darlle patadas a un balón. Queredes saber máis? Pois podedes satisfacer a vosa curiosidade con este libro escrito por Xula Pisón e Óscar Losada, Irene a Porteira. E por último, que vos parece se rematamos este noticiero con outra muller, pero dos nosos días, que está aquí para vir contarnos cosas interesantes da súa vida? Seguro que a coñecedes, pois a súa presenza é moi habitual na televisión de Galicia e tamén noutros ámbitos. Falamos de Marta do Viro, que vai ser entrevistada por Daniela Brais. Hoxe tivemos a sorte de que viñera ao noso colexio Marta do Viro, que seguro que é unha cara coñecida por todos vos, xa que é habitual na televisión de Galicia e noutros ámbitos relacionados co cine, co teatro e coa presentación de diversos programas. Sí, a súa traxectoria está plagada de éxitos en espazos de diversas índoles. Por exemplo, Máis Galego, Malo Será, 4 nominacións aos Mestre Mateo, Luar. Somos ben curiosos de quen ven sendo A mochila do viaxeiro, Pazo de familia. Pero non sigas, que non acabamos hoxe. Xa dixemos que ten unha longa lista de éxitos, pois aínda non mencionamos as curtametraxes e o teatro. O mellor é que lle preguntemos a ela. En primeiro lugar, benvida ao noso colexio. Hola, moi boas. Nós estamos encantados e encantadas de recibir a unha persoa tan importante no mundo cultural e artístico de Galicia. Eu tamén estou encantada de estar aquí. Marta do Viro é o teu nome artístico ou propio? Marta do Viro é o meu nome artístico. Marta é propio, eso sí, pero do Viro é o alcume da miña familia, Viro. Entón, pois, adoptei ese nome artístico para facerlles unha homenaxe. Dende canto sentiches que a túa vida profesional ia estar ligada á interpretación e ao mundo de televisión en particular? Pois eu penso que xa dende que era cativa, así como a vos, cando estaba no colexio eu xa me apuntaba sempre a teatro, as funcións do colexio, entón, bueno, sempre tiven como unha atracción por as artes escénicas, xa dende moi cativa. De todas as súas facetas, cal é a que che resulta máis atractiva e satisfactoria? Pois non podería escoller unha, verdad? Porque como me gustan todas, gústame presentar programas, gústame actuar en teatros, gústame tamén actuar no mundo audiovisual, en series ou en películas. Non podo escoller unha, Brais. Non podo, gústame moito, pero bueno, creo que... Veña, vouche dar unha, por exemplo, entre elas. A que máis me pode gustar é a actuación, a interpretación, ser actriz. Pero bueno, que as outras tamén me satisfacen moito. Con quen che gusta máis traballar? Pois, a ver, lóxicamente gustame moito traballar con amigos e amigas que xa coñezo, con compañeiros de profesión, pero tamén coñecer xente nova ou xente moi experimentada, por exemplo, non? Da que podes tamén aprender. Bueno, penso que é unha profesión na que sempre tes moita interacción con moitos profesionais e iso sempre enriquece o teu traballo e tamén como persoa. Cal é a túa lingua de uso habitual? Traballando? Sí. Case sempre, no que máis traballo é en galego. E no uso cotiá?
pois eu no uso cotiá son máis castelán falante que galego falante, pero sí que é certo que dende que traballo máis en galego, falo máis galego, e tamén depende pois no ámbito no que estea, ca xente ca que fale, se estou con xente que fala galego, pois falo máis galego, e os meus espectáculos propios, por exemplo, tamén os fago en galego. Crees que ten futuro o audiovisual galego? Penso que sí, penso que hai moito talento en Galicia, en todos os ámbitos, tanto diante da cámara como detrás. O que sí que falla é moito máis apoio por parte das institucións, do goberno e incluso tamén do público, non? Que a xente nova como a vos tamén pois consuma audiovisual galego e a xente tamén maior, pois tanto que vayan aos cines, que vayan que vexan a televisión, que vexan os produtos audiovisuais que se fan. Entón, bueno, penso que temos moito talento, que hai futuro, pero que tamén que se precisa moito apoio. Gracias polo teu tempo aquí, foi un placer terte aquí no Figueiroa. Pois para min tamén foi un placer tervos a vos de presentadores, Brais, Daniela, que teñades moita sorte co programa. E despedimos aquí desde o CEIP Figueiroa Marta do Viro. Moi ben, pois despois de saber un pouco máis desta muller tan polifacética, rematamos este noticiero agardando que fora do voso agrado. Moitas grazas pola vosa atención e que teñades un bo día. Ata sempre!